A Ponte Esperela, situada no municipio ourensán de Leiro, loce xa a súa nova iluminación ornamental, despois de que a Xunta de Galicia outorgase un investimento de máis de 360.000 euros para levala a cabo. Damos máis vida, se cabe, a esta belísima ponte que tedes en Leiro, que conecta, como ben dicían, ese casco urbán ou ese núcleo máis urbán de Leiro con este núcleo rural de Esperela que cruza este río de Avia. Comentaba tamén co alcalde a última vez que estivemos que quizá fose necesaria ou fose precisa unha instalación semafórica, algo que faremos, en lugar a dúbida, neste ano que entra, no 2025. Tamén falaba co alcalde que temos que vir a coñecer esa renovación ou esa actuación que se fixo na praza de Eladio Rodríguez a través dese plan urbe. O obxectivo da intervención foi completar unha limpeza previa de infraestructura que conecta o núcleo urbano de Leiro e a súa área fluvial con Esperela. Esta actuación non só resalta a estética da ponte, senón que tamén mellora a súa funcionalidade e seguridade, todo iso respetando a súa contorna natural e a súa relevancia patrimonial. Así dotouse a ponte de nova iluminación e renovouse o pavimento da estrada OU209 que a atravesa. Sei que esta obra causou certo inconveniente, certo tal, pero eu creo que a partir de agora vai compensar todos eses esfuerzos e eses sacrificios que fixeron os veciños desplazándose 6 kilómetros máis para poder ir a Carballiño ou 7. Entonces, bueno, espero que isto uxe a partir de uxe se vea recompensado e estou seguro que así será eso. Segundo a Xunta, tiveronse en conta para a iluminación aspectos como carácter e imaxe a estructura, a súa contorna natural pouco urbanizada e as directrices paisaxísticas de Galicia. Optouse por unha iluminación cálida e uniforme.